Os criadores volveron co seus capóns a feira de Vilalba hoxe xoves 21 de decembro, logo de pasar varios anos celebrándose o domingo anterior a Noiteboa. Eu vexo moito ambiente, moito comprador e xa vedes que está quedando moi pouco. A Oliva tocoulle este ano elixir os mellores exemplares canda o resto do xurado. Os que lles toco a prima, o ano seguinte tocalle de xurado, sí, vamos rotando. O coidado na súa selección e cría durante uns 8 meses é decisivo. Isto é un manxar, a ver, isto é maravilla, vamos. Polo sabor que é único. Teño consumido varios de, bueno, de por aí de algunha outras marcas, e non. Isto é, bueno, isto é criado, é caseiro. A mellor criadora desta edición alimentou os seus capóns na parroquia de Oleiros. Dándolles trigo, maíz, estando no campo todo o tempo, ventes que non se recollen agora os últimos meses. Con o capón de Vilalba, en principio, non hai nada, é unha cousa que se move a nivel mundial. É unha carne exquisita. Francisca leva 20 anos vindo á feira dende San Simón da Costa. Este é o primeiro que consigue premio. O seu foi o mellor par. Pois vixen darlles de comer, cuidalos, ir moitas veces co deles e darlles ben de comer. Alimentenos con maíz e patata cocida. La verdad es que es una feria estupenda. El ambiente es muy bueno y es una manera de reconocer un poco el trabajo de los criadores y las criadoras. É unha feira con máis de 200 anos de historia. Si hai que facer unha valoración, hai que decir que é un éxito rotundo e contundente. É o capón que se reafirma como que é unha xoia gastronómica, unha tradición extraordinaria, honra de mesa de reixes, é o que non o coma que se vai a confesar que está en grave situación de pecado mortal gastronómico. A mellor cesta amañou unha Jesús con 4 capóns criados tamén en San Simón da Costa. Vendeu unha por uns 420 euros a uns clientes habituais. Están castrados, tiveron, levan 2 meses enxaulaos, xa eles solos, cada un na súa capoeira. Hai que darles trigo, maíz, pataca cocida. A Asociación de Criadores de Capóns de Vilalba censou este ano 1.800 pezas. Na feira venderonse alrededor de 300. Contábamos con 500 capós e ao final viñeron 300. Señal que se venderon antes. Non é algo que nos é difícil de controlar porque, bueno, cada criador vai facendo en función dos seus compradores. O capón de Vilalba vende a cadar a indicación xeográfica protexida que avala a Unión Europea e abrangue toda a terracha.